Os produtos de primeira necesidade son os que menos están sufrindo os efectos do estado de alarma. Dentro do sector agrícola, os horticultores continúan mantendo as súas vendas habituais, chegando incluso a aumentalas ao inicio da corentena. Experimentamos unha subida, un incremento nos pedidos nos primeiros días debido a, creo que por unha parte a certa psicose que se xerou no conxunto da poboación. Sí, durante 4 ou 5 días sí que houve pedidos máis grandes, pero bueno, agora a situación está normalizada. No traballo diario de Orsal xa son necesarias medidas de higiene para protexer os alimentos, unhas directrices que aumentaron nestes días para evitar os contagios. Nos operarios que están nas líneas de produción moi próximos uns a outros están traballando con mascarilla. Cada hora hai un operario que se dedica a limpar as zonas onde se toca, onde se pousan as maus con desinfectante. Suspenderonse as entradas de persoal alleo ás instalacións. Os produtores, cando traen os socios de cooperativa, cando traen a súa produción, cando veñen buscar calquera cousa cooperativa, teñen que vir tamén con mascarilla e guantes. A cooperativa continúa traballando co mesmo equipo, aínda que algúns dos seus traballadores o fan por teletraballo. Os primeiros días, forzando un poquinho máis para atender o incremento dos pedidos, e agora que se normalizou, estamos igual atendendo o traballo ordinario co mesmo número de persoas. Algunhas das persoas que se dedican a temas de programación de cultivos e seguimento, acompañamento aos produtores en campo, están teletraballando, visitas parcelas dos socios cando non hai ninguén nas parcelas, para intentar minimizar os contactos, os posibles contagios, pero sí que seguimos o mesmo número de persoas en plantilla. Dende Orsal non quixeron valorar as medidas económicas das diferentes administracións. Advirten que estamos nun momento excepcional e que o importante agora é combater a crise sanitaria.